A selección galega de rugby femenino enfrontarase a de Aragón neste campo no estadio Gregorio Pérez Rivera. Será o vindeiro domingo ás 13 horas. Para a celebración do encontro, a Federación Galega de Rugby conta coa chega de 3.000 euros da Deputación. A importancia do deporte feminino en sí, aposta que tamén se está facendo polo rugby, que aquí, como moi ben decías, ese intento que se está facendo en Ribadeo, pero tamén equipos cos que se colabora, como o Muralla Rugby, que están facendo unha labor importante, que xa ven dunha larga tradición, a longa tradición na provincia de Lugo vinculada a este deporte. Que podamos recorrer en el futuro e que podamos disfrutar tamén de rugby de calidad, sobre todo femenino, en la provincia e na cidade de Lugo. O partido que se vai celebrar en Lugo corresponde á terceira xornada do Campeonato de España de Seleccións Autonómicas. Para a provincia de Lugo ten moita relevancia por tratarse de deporte femenino. Creo que somos o exemplo a seguir, dado que se analizamos o deporte de élite, as primeiras e segundas divisións que temos na provincia, temos sobre 9 equipos, e dos cales 4 son femeninos. Hai pouco máis de 2 meses que o rugby galego reuníase no mesmo lugar, nas Pedreiras, nunha xornada solidaria que tamén contou co apoio do goberno provincial.